Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidos un venres máis ás Pontes. Hoxe toca repasar, como a cada xornada, a actualidade municipal destes últimos 7 días e comezamos en clave de obras, porque xa está operativa a nova pista multideportiva do poboado da Magdalena. O alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, visitaba a pasada semana estas instalacións e que supuxeron unha inversión total de 182.000 euros. O poboado da Magdalena conta xa cunha nova infraestructura que de seguro vai ser todo un reclamo non só para as persoas residentes no barrio, senón tamén para veciños e veciñas doutras zonas do casco urbano. Falamos da pista multideportiva, que xa é toda unha realidade tras 6 meses de traballos por parte da empresa local Uso 29 e unha inversión de 181.427 euros procedentes da Deputación da Coruña. Precisamente, a pasada semana, o alcalde Valentín González Formoso, na compañía da concelleira Luna Tenreiro, visitaba este novo espazo do máis demandado polos veciños, que se suma ás labores de mellora xa cometidas na zona e que van dende a mellorar o sistema de iluminación e saneamento ata a instalación dun novo parque infantil ou novas beirarrúas. Todo isto acometido con fondos propios, como apuntou o primeiro edil. Era a plaza que nos faltaba por remodelar nun barrio que foi remodelado en toda a súa integridade, só nos queda un tramiño na parte exterior do poblado, no perímetro do poblado, pero bueno, todo o que son as redes de servizos de iluminación, de abastecemento, de saneamento, están totalmente renovadas, as pavimentacións tamén, o mobiliario tamén, nunha inversión pois, que preto de 3 millóns de euros, que é unha pena, unha inversión que no seu día tiña que haber feito Endesa, pero bueno, non se exixeu, como non se exiximos no poblado das Veigas, que entregou o poblado totalmente renovado, aquí non, nos tocou ao Concello das Pontes pois, sufragar gracias prácticamente na súa totalidade son fondos da Deputación e nos permite xa entregar un poblado totalmente renovado, non? Unha pista que demandaba a Asociación de Veciños, a veciñanza, porque cada vez está máis poblado o poboado das Veigas, cada vez hai máis chavales e veñen moitos tamén de outros barrios, por lo tanto, pois, a verdade é que moi satisfeitos polo final da obra. Este novo espazo non só é unha zona de xogo multideporte, senón tamén un lugar de encontro, convivencia e lecer para todas as idades. Iso sí, o maior reclamo é a pista balada na que se pode practicar fútbol, baloncesto e balonmán con porteirías e canastras. A semana tamén se habilitaron unha serie de itinerarios peonís, colocouse un novo pavimento e sustituíronse as tapas de rexistro de servizos, colocándose novas tapas de fundición. A semana tamén se eliminaron as barreiras arquitectónicas existentes e deuse vida a un espazo inclusivo, adaptado a persoas con diversidade funcional e problemas de mobilidade e, por suposto, instalouse un novo sistema de iluminación eficiente, con mobiliario urbano elaborado en material reciclado e respetuoso co entorno. Dunha obra xa rematada a outra que neste caso se vende a xudicar, porque nestes últimos días o Concello daba luz verde a xudicación do contrato da cuarta fase de mellora de pavimentación e servizos na Avenida da Habana. A empresa Cholo SL vai ser a encargada de realizar estes traballos, que terán unha duración de 4 meses, en os que se van investir preto de 170.000 euros. O Concello das Pontes adxudicou esta mesma semana os traballos dun novo tramo do proxecto de reposición de servizos e pavimentos na Avenida da Habana. Cuarta fase xa duns traballos que van permitir continuar coa renovación de servizos e tamén coa renovación estética da zona, na que se investirán 166.538 euros procedentes da Deputación da Coruña e cos que se busca mellorar a seguridade viaria dos peóns mediante a renovación integral das beirarrúas e a sustitución das instalacións de saneamento e iluminación, actuando sobre as marxes da rúa. A empresa Cholo SL vai asumir unhas obras que se desenvolverán entre o número 99 da Avenida da Habana ata o cruce coa Rúa Cabanas durante 4 meses e que van a afectar uns 150 metros de beirarrúas. Con respecto ao proxecto, executarase unha nova rede de recollida separativa de pluviais, instalarase iluminación pública con nova distribución e tecnoloxía LED e reporase a pavimentación das beirarrúas. O igual que nas fases previas, vanse eliminar as barreiras arquitectónicas, quedando ao mesmo nivel que a calzada que se vai pavimentar cunha nova capa de aglomerado. O proxecto completarase con papeleiras e xardineiras realizadas en madeira de londo con accesorios de inós e coa señalización horizontal necesaria de pasos de peóns, prazas de aparcadoiro accesibles e portacolectores. Seguimos a falar desas sinerxias entre a Deputación da Coruña e o Concello das Pontes, porque esta mesma semana dábase luz verde á comisión que se vai encargar de dirixir o proxecto da Casa do Maior, unha iniciativa que se vai instalar no Concello das Pontes e tamén nos municipios de Rianxo e de Ordes, co respaldo do Goberno provincial.
Novo paso para a futura posta en marcha da Casa de Acompañamento a Persoas Maiores que a Deputación da Coruña e o Concello das Pontes van poñer en marcha no barrio da Pardabazán. É que este mesmo luns quedaba constituída a Comisión Político-Técnica encargada de deseñar e desenvolver este novo modelo de residencias públicas que se porá en marcha na nosa vila e tamén nos concellos de Rianxo e de Ordes. Este órgano será o responsable de elaborar a memoria técnica, social, xurídica e financeira que permitirá poñer en marcha un modelo pioneiro en Galicia, centrado na atención personalizada, a convivencia interxeracional e a innovación tecnolóxica. O presidente da Deputación da Coruña salientou a relevancia deste novo paso que marca, tal e como apuntou, o inicio dun proxecto transformador para o cuidado das persoas maiores, baseado nun enfoque máis humano e próximo, e que permita evitar o desarraigo e a soidade en centros abertos, participativos e de carácter comarcal. Precisamente, Valentín González Formoso vai presidir este órgano do que van formar parte representantes de todos os grupos políticos da Corporación da Deputación da Coruña e persoal técnico das áreas de política social, intervención, secretaría, arquitectura, contratación e patrimonio. Tal e como xa contamos, esta nova residencia pública que se vai levantar na parcela que actualmente ocupa o Colexio Pardabazán será un proxecto pioneiro, único en Galicia, con base nas experiencias dos países nórdicos, que aposta por residencias de pequeno tamaño e ámbito comarcal, nas que se garanten plans de atención individualizados e espazos máis amables e abertos á comunidade. O sea, é unha residencia, pero nosotros decidimos un pouco, xa que é un modelo absolutamente novo, innovador, tamén que fora innovador o nome, non? Residencia sona máis pois, a outra tipoloxía de asistencia a maiores da que vamos a darnos, non? Pero en calquer caso vai a acoller pois a 60 persoas maiores, dependentes, grandes dependentes, non dependentes, inicialmente 60 persoas, non? A idea é que, cando o modelo innovador xa este funcionando, ver pois, efectivamente a consolidación do modelo e ir ampliando esa residencia e empezando outras novas, non? Agora mesmo hai 3 aprobadas, a que máis avanzada esta das Pontes, que no próximo pleno da Deputación vai a habilitarse, hai crédito de 3.700.000 euros, pero vai a chegar a casi 6, porque o custe é moi superior ao previsto. E bueno, pois hoxe se formalizaba xurídicamente pois, un acordo entre dúas institucións que buscan pois, ofrecer á cidadanía un modelo distinto de residencia. Empezamos pois, por unha vila como as Pontes que levaba tempo pedindo unha residencia pública, que quen ten as competencias para facelo, que é a Xunta de Galicia, pois decide non facelo. Pola nosa parte, pois, damos un paso adiante construindo a que vai a ser a primeira residencia pública dunha Diputación que ten 200 anos de vida, non? Que ten todo tipo de servizos, pero nunca tivo residencias públicas. Pero creemos que é un grao de area que debemos de aportar a unha demanda de máis de 4.000 plazas que hai na provincia da Coruña e que a Xunta sola tampouco dá atendido. González Formoso apuntou que a intención do Goberno provincial pasa por crear unha rede de fogares para maiores, centrada na innovación, na atención humana e no acompañamento vital, onde cada persoa se sinta ben coidada e, sobre todo, acompañada. Tras este novo trámite, agora o Concello de Pontes farase cargo dos traballos de demolición do Colexio Pardabazán para ceder durante 30 anos á Deputación este espazo, sendo o Goberno provincial o que se encargue dos traballos de construcción deste novo fogar para maiores e da súa xestión. Segundo as últimas previsións do propio presidente da Deputación da Coruña, o obxectivo é arrincar coas labores de demolición o ano que ven para poder comezar o antes posible coa construcción e posta en marcha destas instalacións. Máis temas vencellados co Goberno provincial porque continúa a campaña comercial Merca na Vila de respaldo aos pequenos comercios para os municipios, neste caso con menos de 20.000 habitantes. Recordamos que ainda poden descargar ese bono de 100 euros e do que poderemos desfrutar ata o vindeiro xoves día 20. Merca na Vila afronta a súa última semana de descontos e que os xoves que ven remata o prazo para gastar os 100 euros en descontos que cada veciño ou veciña puido descargar grazas a esta iniciativa comercial. A Deputación da Coruña destinou 6 millóns de euros a unha campaña na que o obxectivo principal pasa por impulsar o comercio en concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes e que está a ser todo un revulsivo precisamente para o comercio retallista da provincia. Lembramos que aínda están a tempo de descargar o seu bono, con tan só acceder á web mercanavila.gal, en a que tamén podemos consultar todos os comercios adheridos. Os descontos oscilarán entre os 5 e os 15 euros segundo o gasto realizado e poderán facerse efectivos nas máis de 1.000 tendas da provincia adheridas a esta campaña.
Cambiamos de asunto, cambiamos de concellería, ímonos agora todo o Departamento de Benestar Social que ven de presentar a programación coa que vai conmemorar o Día Internacional da Loita contra a Violencia contra as Mulleres ese 25 de novembro, unha programación que arrancaba esta mesma semana con diferentes charlas que botaban a andar onte mesmo para estudantes e tamén para veciños e veciñas de todas as idades. A campaña Non as fagas invisibles afina a mirada, regresa por terceiro ano consecutivo a Axenda Municipal para conmemorar o Día Internacional de Loita contra a Violencia contra as Mulleres que se celebra o vindeiro día 25. Onte mesmo botaba a andar unha nova convocatoria dunha serie de actividades coas que o Concello, mediante o Departamento de Benestar Social, quere dar visibilidade a todo este tipo de violencia que se exerce contra a muller polo mero feito de selo, dende as violencias máis cotiás e das que moitas veces non somos conscientes até esas violencias máis evidentes como o maltrato físico ou a trata de mulleres. Unha campaña dirixida á veciñanza de todas as idades e que arrincaba onte mesmo damando unha charla para estudantes de terceiro e cuarto de secundaria. E xa á tarde, cun faladoiro sobre xuventude, sexualidade e pornografía dirixido polo psicólogo Jesús Moreno. Prácticamente vamos a hacer un pequeño inciso de educación sexual, es decir, cómo los chicos y las chicas actualmente están aprendiendo la sexualidad mediante la pornografía mayoritariamente y cuáles son las consecuencias que tienen en su vida, siempre relacionándolo además con la socialización diferenciada, es decir, cómo nos dicen a los hombres que tenemos que ser por el hecho de ser hombres y cómo le dicen a las mujeres que tienen que ser por el hecho de ser mujeres. Y en base a esas diferencias vamos a unirlo para que los chicos y las chicas puedan detectar esas normas y también visibilicen esas normas dentro de las prácticas sexuales que tienen en su vida cotidiana. En esta charla lo que quiero es desmontar mitos sobre cómo es la juventud actual, huyendo de los fatalismos, ¿no? Planteando que la juventud actual lo que es eminentemente diversa. Tiene una diversidad tanto sexual como afectiva, tiene una diversidad política, tiene una diversidad de opiniones y se encuentra polarizada. Y en ese punto pues hay unos chicos y unas chicas que se encuentran en una posición muy pro derechos humanos y otros pues que lo están poniendo en entredicho, ¿no? Y lo que quiero esta tarde es que los papás y las mamás que puedan asistir puedan llevarse algún tipo de herramientas sobre cómo nos comunicamos con nuestros adolescentes y cómo les promovemos una serie de valores que nos gustaría que acuerparan. Tamén onte mesmo, e ata o día 30 deste mes, na Casa do Peso, contaremos coa exposición que hai detrás da prostitución, elaborada pola Rede Galega contra a Trata Sexual e que afonda na mercantilización da muller. Trátase dunha colección de 9 paneis explicativos con diferentes historias reais sobre prostitución e explotación sexual e que contan cun código QR no que os visitantes poderán descubrir cada unha destas historias. Xa de cara a vindeira semana, o martes terá lugar unha sesión titulada O asociacionismo dende o bo trato e a igualdade dende as 6 da tarde na Casa do Peso, unha acción que terá continuidade en decembro o día 2 cunha segunda charla tamén ás 6 da tarde na Casa do Peso. E o mércores dende as 10 celebrarase unha formación específica para o persoal da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero do Concello das Pontes sobre a trata e a prostitución, en a que participará o subdirector do Corpo Nacional de Policía, Javier Sánchez, e o coordinador do Centro de Día Oblata Somencer, Roberto Ferreiro, co obxectivo de mellorar a capacidade de resposta profesional ante estas realidades. Un ano máis, dende Benestar Social tamén van a impulsar diferentes actividades nos centros educativos que arrancarán a vindeira semana, con varios obradoiros para nenos e nenas de secundaria. E non faltará o día 25 a lectura do manifesto institucional con motivo deste Día Internacional, do que, se o tempo permite, se vai dar lectura ás 12 do mediodía diante da Casa do Concello. Toda a programación pode consultarse xa na páxina web aspontes.org e nas redes sociais municipais. Seguimos a falar da concellería que dirixe Tania Pardo porque onte mesmo poñía en marcha un novo obradoiro, neste caso dirixido ao público máis pequeno, á infancia, un obradoiro, un taller plástico, no que se conmemorou o Día Internacional da Infancia. O Departamento de Benestar Social non quixo deixar pasar a conmemoración anual do Día Internacional dos Dereitos do Neno e que se celebra en todo o mundo cada 20 de novembro. Así, coa fin de concienciar os pequenos e pequenas sobre a importancia de garantir os dereitos de todos os nenos e nenas, promover o seu benestar e fomentar a súa participación na sociedade, pero dun xeito creativo, dende a área de psicopedagoxía municipal na tarde de onte celebrábase unha interesante xornada artística teigada de debuxos, collage e representacións de todo tipo, ideadas polas crianzas participantes. Como punto de partida, a idea de cada un destes pequenos e pequenas sobre o que para eles son os dereitos da infancia e que foron plasmando mediante a mestura de fotografías, recortes de revistas e, por suposto, tamén pinturas con acuarela, ceras ou rotuladores. Máis dunha dúcia de rapaces e rapazas se animaron a participar nesta entretida xornada que se encargou de dirixir a psicopedagoga municipal Eva Bergantiños e que daba conta da importancia de que os máis novos coñecesen os seus dereitos nunha sociedade como a actual na que se vulneran continuamente. Bueno, hoy es el jaleo de fondo, estamos aquí en un taller artístico
sobre los derechos de la infancia. Bueno, un poco se celebra, el día 20 se celebra el Día de los Derechos de la Infancia, que a veces pasa desapercibido, pero bueno, tal y como está el mundo, creemos que es importante, bueno, hacer algo. Entonces juntamos un grupo de niños, que son bastantes niños, y bueno, a través de un taller artístico con acuarelas, con rotuladores, hablamos de los derechos y cada uno va a plasmar en un trabajo su idea de lo que aprendió en el taller y de cómo lo ve, y aparte su quehacer artístico. Y tenemos aquí a Claudia, que es una de las artistas que nos acompaña, y bueno, a ver qué nos dice, si lo pasó bien, si le gustan estas cosas o no. Yo sé muchas cosas de manualidades porque antes hacía también más cosas así, pero en mi casa. Entonces también hacía las fotos y explicaba cosas en los dibujos, cosas que a mí me suelen hacer feliz. Y me encanta pintar y estar aquí con Eva. Tras a exitosa sesión de onte na que houbo traballos e proxectos para todo tipo de gustos e do máis creativos, agora dende Servizos Sociais teñen previsto idear unha exposición de todos os debuxos realizados e que se vai inaugurar próximamente nas instalacións deste departamento, no segundo andar da Casa do Peso. E das crianzas pasamos agora a outro tipo de público, neste caso as veciñas de máis de 60 anos da nosa vila, e que cada mes participan no programa de incentivación da lectura Relendo a Vida, unha iniciativa impulsada na Biblioteca Ribera Rouco e tamén no Departamento de Benestar Social, e que esta mesma semana estivo dedicada a falar de patrimonio. Contaron cunha experta na materia, como é a presidenta da Asociación de Estudos Históricos UME, Marisol Souto. Relendo a Vida regresou esta semana á axenda das actividades impulsadas dende a Biblioteca Ribera Rouco para fomentar a paixón pola lectura entre as mulleres de máis idade da vila, coa colabora o Centro de Información á Muller. Retomando a dinámica de convocatorias previas, contouse cunha convidada de auténtico luxo, a presidenta da Asociación de Estudos Históricos UME, Marisol Souto, que, como non pode ser outro xeito, falou de patrimonio local, da súa relevancia e do importante que é a súa conservación como parte da historia das Pontes. Baixo a atención dunha decena de persoas, Marisol Souto de conta nesta sesión da importante labor que se realiza dende a asociación que preside, coa elaboración de diferentes estudos e artigos sobre a historia local para que esta non caia no esquecemento, e co que supón organizar cada ano un premio de investigación, como é o Premio UME de Estudos Históricos, que vai xa pola súa edición número 9. Un dos principais temas que centrou a convocatoria foi o proceso de declaración de ben de interese cultural da Cheminea das Pontes. Souto deu conta de como está a día de hoxe o expedente, aínda sen resolver, e aclarou que Endesa a que ten que asumir os custes de conservación desta infraestructura no caso de recibir luz verde a petición. Para a presidenta de UME é fundamental que Endesa asuma o deber moral que ten con as Pontes e que non se limite a chegar a apropiarse dos recursos mineiros e enerxéticos que aquí tiñamos e marchar sen asumir ningún tipo de responsabilidade social ou corporativa. E naide se pon en contra, ou naide se rasga as vestiduras porque unha casa no centro de Ferrol se lle ven de interese cultural e ti non podes demoler a fachada, ou podes rehabilitarla por dentro pero non podes tirar a fachada. E iso ten lo que facer ti, non che vai a facer, podes ter axudas e tal, pero bueno, ten lo que facer ti. Bueno, pois nas industrias pasa igual, ou outro tipo de bens. E aquí si se declara ben de interés cultural, quen ten que mantela é a empresa, non o Concello nin a Xunta, é a empresa propietaria, que neste caso é Endesa. E eu penso que Endesa aquí ten un compromiso ca sociedade e un compromiso cas Pontes que non podemos eludir e que non podemos deixar ir. Esta foi a xoia da corona. Aquí saliron Endesa o que é gracias aos beneficios que sacaron desta central e desta mina. Entonces hai un deber moral e un deber que esa responsabilidade que tanto se les enche a boca cando fala la responsabilidade social e corporativa. Coñe, pois é iso. É dicir, ti estuveches sentado nunha zona e non é só chegar, espoliar e irte. Non, hai un compromiso. Este foi un dos principais temas de debate nunha convocatoria que serviu como continuidade do encontro mantido xa hai unhas semanas e no que se debatía neste caso sobre o urbanismo e a súa evolución. Máis asuntos, porque xa está aberta a convocatoria para que os distintos barrios e comisións de veciños e de festas da nosa vila soliciten a partida anual, as axudas anuais ás festas de barrio da nosa vila. Terán 10 días e, como sempre, a presentación será vía sede electrónica.
O Concello das Pontes vai destinar este exercizo 32.500 euros ao paquete anual de axudas dirixidas á celebración de festas nas parroquias e nos barrios do municipio. Un ano máis, a Administración local busca favorecer a promoción e mantemento das manifestacións culturais populares na vía pública para que todos os veciños e veciñas poidan desfrutar e participar deste tipo de convocatorias. As comisións de festexos ou asociacións organizadoras poderán optar a un máximo de 2.500 euros para asumir os gastos correspondentes a actividades culturais, de confraternidade, cartéis promocionais, publicidade, pirotecnia, actividades infantís, seguros ou alugueiro de infraestructuras como carpas ou grupos electróxenos. Iso sí, a solicitude deberá ser telemática vía sede electrónica do Concello sede.aspontes.org e xa se pode presentar dende o pasado mércores. As bases destas axudas pódense consultar na edición do 6 de novembro do Boletín Oficial da Provincia no enderezo www.dacoruna.gal ou ben na propia web municipal. Seguimos con outros temas. Ímonos agora ata o Departamento de Medio Rural, porque esta mesma semana arrancaba unha nova campaña, a campaña de compostaxe doméstica. Tocaba dar conta de como se vai desenvolver esta iniciativa e de repartir os primeiros composteiros. A nova campaña de compostaxe doméstica impulsada no Concello xa está en marcha. Tras dar a coñecer esta iniciativa nas redes sociais e incluso hai uns días durante a celebración da Feira de Fungos e Cogomelos, o pasado luns arrancaba xa a parte formativa dirixida á veciñanza interesada en compostar nos seus fogares. O Lar de Endesa acollía unha xornada formativa na que tamén se daban a coñecer os primeiros composteiros domésticos, cos que se pretende que veciños e veciñas adopten novas dinámicas máis sostibles dirixidas a unha xestión correcta dos biorresiduos. O mestre composteiro da empresa Permae, Andrés Silva, foi encargado de orientar nesta primeira sesión ás preto de medio cento de persoas que se animaron a anotarse xa neste programa de reciclaxe doméstica, que tal e como subliñou o experto, servirá para reducir gastos na nosa factura do lixo, o tempo que nos permite tamén producir un bo abono para as nosas hortas. Neste caso é unha das caras da mesma moeda que o tema da xestión dos biorresiduos que se pretenden impulsar no Concello das Pontes, xa sexa a través do colector marrón ou neste caso da compostaxe doméstica. Grazas a eses cacharriños de plástico que podemos poñer facilmente nas nosas fincas, podemos xestionar de forma moi cómoda e práctica todos os biorresiduos que xeneramos na casa, alonxándoos polo tanto dos colectores e non tendo que pagar, polo tanto, pola súa xestión. Hoxe aquí, pois imos a falar, entre outras cousas, dos residuos en xeral e de como, en particular, cos biorresiduos podemos ir alternando estructurante, que son restos vexetais secos que podemos xenerar nas nosas fincas, xuntándoos cos restos de alimentos e xenerando aos poucos meses abono que podemos utilizar nas nosas hortas, nas nosas árbores froiteiras para que collan e crezcan con máis forza. Ademais de repartir composteiros e ofrecer charlas formativas, o Concello tamén vai acompañar as persoas participantes coa fin de garantir unha correcta posta en marcha do programa, o tempo que se segue a evolución de cada familia que se anima a participar no proceso. A inscripción no programa non está pechada, polo que todas aquelas persoas interesadas poden acceder á web aspontes.ocaminosostible.gal e ali consultar as características e tamén o funcionamento desta iniciativa, ademais de anotarse. Asemade, mediante o número de teléfono 647-521-464 e tamén no correo electrónico info@ocaminosostible.gal é posible solventar calquer tipo de dúbida en relación a este programa e futuros encontros formativos. Continuamos con máis cousas, neste caso imos falar de micoloxía, imos falar do programa Aspontes Terra de Cogomelos, porque continúa cos seus talleres e obradoiros formativos. O pasado venres contábamos aquí nas Pontes coa experta micóloga María Cabaleiro, que ofrecía un obradoiro sensorial sobre fungos. O programa micolóxico Terra de Cogomelos está xa pechando as últimas actividades ideadas para este outono. É que tan só quedan por diante un par de iniciativas do amplo programa ideado este ano dende a Concellería de Turismo, coa colabora da Asociación Micolóxica Poupariña que botaba a andar en outubro. Así, o pasado venres despedíanse ata nova convocatoria os faladoiros Terra de Cogomelos, tras 4 xornadas do máis variopintas e atractivas, tanto para expertos micólogos como para afeccionados a este mundo. Ata as Pontes se desplazaban a faciana xa coñecida de convocatorias anteriores, a experta María Cabaleiro, de Micogalicia Plantae. Cabaleiro reuniunos toda a Casa do Peso unha vintena de persoas da man do seu obradoiro olfativo sensorial de cogomelos, unha experiencia única na que a micóloga deu conta da importancia de usar todos os nosos sentidos máis aló da vista para identificar os exemplares que podemos atopar en pleno monte.
Mediante unha sesión que arrincaba cunha pequena explicación teórica, as persoas participantes foron tomando nota dos principais puntos a ter en conta á hora de sair ao monte e identificar cogomelos, xa que máis aló das características que podemos detectar a simple vista, o seu arume tamén pode darnos pistas sobre se se trata dun cogomelo velenoso e incluso por onde vai o seu sabor, no caso de tratarse dunha especie comestible. Tras abordar os principais aspectos a ter en conta, tocaba pasar á práctica cun sinxelo exercizo no que os participantes puideron identificando arumes dende doces a cheiros máis picantes e así tomar boa nota do que podemos atopar nos nosos montes. Sen abandonar o programa Terra de Cogomelos, mañá terá lugar a derradeira saída micolóxica desta edición. Neste caso apostouse por un roteiro pola Antolleira de Endesa que arrincará ás 9. Unha cita que vai ser todo un éxito de convocatoria, xa que se esgotaban as 20 prazas ofertadas para esta actividade e que vai dirixir o experto Cosme Damián Romai do Grupo Naturalista Hábitat. Como clausura Terra de Cogomelos 2025 pecharase coa tradicional final dos concursos de receitas doces e salgadas para profesionais e cociñeiros e cociñeiras amateur e que vai ter lugar o día 29 dende as 10:30 da mañá no local social da Choupana. Pasamos páxina porque esta mesma semana tivemos nas Pontes o deputado da formación Vox, Alberto Rodríguez Almeida, o experto en industria chegábase ata a nosa vila para coñecer como se atopa neste caso o expediente de declaración de ben de interese cultural de Cheminea das Pontes. O voceiro nacional de Industria de Vox visitou o pasado luns as Pontes para dar conta do respaldo do seu partido á declaración de ben de interese cultural da Cheminea das Pontes e o Parque de Carbóns. Alberto Rodríguez Almeida apuntou que o obxectivo de Vox pasa porque a central pontesa volve a estar en funcionamento para que España sexa un país competitivo e soberano enerxéticamente. Rodríguez Almeida estivo acompañado no seu paso pola vila polo exalcalde Aquilino Meizoso, que lle trasladou a situación actual do proceso de declaración de BIC da Cheminea pontesa e tamén a importanza ao seu xuizo de manter o Parque de Carbóns en pé para outro tipo de proxectos polas súas dimensións e singularidade. Ademais de Rodríguez Almeida, tamén por as Pontes pasaban os presidentes provinciais de Vox na Coruña, Lugo e Pontevedra, Manuel Fuentes, Jesús Rodríguez e Álvaro Díaz Mellá, respectivamente. Esta semana tamén tivemos a oportunidade de visitar as instalacións de Seara. Ali desenvolvíase unha xornada dedicada ao novo sistema de facturación Verifactu, posto en marcha pola Axencia Tributaria e que vai ser obrigatorio a partir do mes de xaneiro. Co inicio de 2026, a Axencia Tributaria fará obrigatorio o uso do programa Verifactu, un sistema para o rexistro e conservación de facturas que busca rematar coa fraude e evitar manipulacións nas facturas de empresas e profesionais unha vez emitidas. Para poder aclarar as dúbidas xeradas por este sistema e tamén axudar aos seus asociados e asociadas a comprender as singularidades do programa, dende Seara apostaron por celebrar unha xornada formativa pasada semana na que quedaron claras todas as novidades que traerá consigo a posta en marcha deste sistema de facturación electrónica e co que tamén se busca digitalizar e automatizar os procesos de fiscalidade empresarial. Verifactu será nun principio obrigatorio dende 1 de xaneiro para empresas, pero dende 1 de xullo de 2026 autónomos e profesionais tamén deberán adoptar este mecanismo de xeración de rexistros de facturas. Para poder abordar os entresixos desta nova legislación, Seara convidou os expertos José Carlos Rivas e Juan Luis Gómez de San Juan Rivas Economistas que ofreceron unha sesión teórico-práctica a 30 de persoas que se sumaron a esta convocatoria. José Carlos Rivas foi o encargado de abordar a parte teórica deste novo programa. O experto apuntou que, entre outras singularidades, Verifactu permite xerar un rexistro de facturación para cada novo documento emitido, garantindo a integridade, conservación e accesibilidade dos rexistros, e tamén permite enviar de forma automática cada un deles á Axencia Tributaria. Segundo aclarou Rivas, deste xeito garántese a trazabilidade da actividade empresarial sen posibilidade de alteracións e con total transparencia. A sema de Verifactu inclúe a emisión dun código QR e asinatura electrónica, dous mecanismos de confianza para o cliente que lle garanten que a empresa ou profesional que emiten a factura se atopa ao día das súas obrigas con Facenda. Tras explicar as bondades deste novo sistema, tocaba pasar á parte práctica. Neste caso foi Juan Luis Gómez o encargado de realizar unha emisión de factura ficticia utilizando este sistema e que deste xeito os asistentes puidesen solventar as súas dúbidas e cuestións en tempo real. Despois da convocatoria, Seara seguirá coa súa programación de xornadas formativas da man de diferentes temáticas que se irán dando a coñecer nas vindeiras semanas e que seguirán na liña de ofrecer seminarios e actividades adaptados ás necesidades reais e á demanda dos seus socios e socias. E imosles agora a falar dun nome propio dun veciño das Pontes, o xornalista Daniel Álvarez, que ven de recibir esta mesma semana o recoñecemento por parte do Colexio de Xornalistas do País Vasco pola súa gran labor comunicativa.
O xornalista Pontes Dani Álvarez vende ser recoñecido co Premio Pedoristas Vascos 2025 concedido polo Colexio Vasco de Xornalistas. O comunicador do Grupo ITV recibía este galardón esta mesma semana en recoñecemento á súa extensa e meritoria traxectoria profesional tanto en radio como en televisión. E grazas a unha dilatada carreira e experiencia que arrincaba como bolseiro en Radio Euskadi hai xa 25 anos. Muchas gracias al jurado, a todos los compañeros de profesión que creen que me puedo merecer un reconocimiento así. Me lo tomo como un reconocimiento de 25 años de trabajo, que es de lo único que puedo presumir, de que he trabajado y trabajo todo lo duro que puedo. Y espero seguir haciéndolo, aunque solo sea para seguir respondiendo a esa pregunta tan tierna que todavía me hacen mis amigos o los de mi cuadrilla. El Teleberri lo empezáis a las 9, ¿a qué hora entras? A las 8 o así. ¿No? A las 8 llegas, te vistes y das las noticias, ¿no? Y pues, les explicas, no, es que nosotros tenemos una profesión muy dura, nunca desconectamos, siempre estamos enchufados y ya, pero ¿qué entras? A las 8 o así, ¿no? Entonces, me da ternura que piensen que esta profesión es realmente tan fácil, ¿no? La verdad es que no voy a teorizar mucho sobre el periodismo y sobre la profesión, nunca se me ha dado bien, soy más de acción realmente, solo sé que cuesta mucho tener lo único que podemos tener, que es la credibilidad a la que se mencionaba antes, y además, como suele decir un amigo mío, no hay nada que os guste más a los periodistas que hablar de periodismo con otros periodistas. Es verdad que nos ponemos muy intensos y voy a evitar eso, al menos por mi parte. Solo 3 agradecimientos brevemente. Yo no estaría aquí, ni tendría esta trayectoria, si no hubiera sido por el apoyo constante de mi mujer, de Patricia, que es la que ha aguantado y la que aguanta que me tenga que ausentar de cumpleaños, de citas familiares, de viajes programados, porque ha pasado no sé qué, no sé dónde, que es muy importante y tenemos que ir, ¿no? Estos 25 años se han combinado, me imagino que como en el caso de la mayoría de los que estáis aquí, con la creación de una familia de la que estoy muy orgulloso y bueno, y este premio es suyo también. En segundo lugar, quiero agradecer también a todas las personas que me han dado la oportunidad de trabajar en lo que siempre he querido trabajar. O sea, yo me considero un privilegiado, trabajo en lo que me gusta, no sé si bien o mal, pero es lo único que sé hacer y desde el principio, en fin, Sonia, Íñigo, todos los que han venido después, que han sido muchos y que me han permitido trabajar en un oficio, como ha dicho Jaime antes, un oficio que me ha permitido ir a sitios fascinantes y sobre todo conocer a gente increíble. A súa relevante traxectoria profesional deixa atrás de sí programas radiofónicos icónicos como Campara, Más que Palabras, O Informativo Boulevard ou Crónica de Euskadi. Incursións na televisión con proxectos como Políticamente Incorrecto, Plató 2.0, El Lector de Huesos, El Sabor del Crimen ou La Noche de. En este momento é a faciana visible do Teleberri nocturna da Televisión Autonómica Vasca. Tempo agora para falar de música, porque novembro é o mes da música precisamente por excelencia e nas Pontes non nos podíamos esquecer de festexar tal e como se merece Santa Icía. Nestes mesmos momentos ainda podemos desfrutar na Casa do Peso dun interesante concerto, pero iso sí, o grosso das actividades arrinca mañá. Teremos ese festival homenaxe á figura homenaxeada este ano, neste caso o que foi director da Banda Cultural Recreativa, José Lodeiro Gesto. Nestes momentos, a música está xa a tomar o escenario da Casa do Peso porque hoxe botaba a andar o extenso calendario de actividades de Santa Icía 2025. Unha dúcia de actividades serán as protagonistas da xenda cultural das vindeiras semanas e que este ano servirán como homenaxe a José Lodeiro Gesto, exdirector da Banda Cultural e Recreativa das Pontes e que nos deixaba hai xa un ano. A estrela de Santa Icía 2025 chegaba da man do grupo Jazz Sumra co seu concerto 25 aniversario e que poderemos repasar no informativo do venres da vindeira semana. Xa mañá arrincan os primeiros festivais organizados da man do colectivo Ruada. Así dende as 7, no Auditorio Municipal a Lobi, contarase coa actuación de Nimbos, a Banda Xuvenil e a Banda Cultural e Recreativa das Pontes. Unha cita na que tamén se vai celebrar a homenaxe central deste ano e a lembranza a José Lodeiro Gesto. E para o luns que ven, no Conservatorio de Música, dende as 7, a pianista Yolanda Delgado vai ofrecer un recital homenaxe, neste caso a pianista galega Mireia Diaste.
Do piano ás pandeiretas e as voces dos integrantes da Escola Municipal de Canto Pandeireta, que se subirán ao escenario da lobby dende as 7 da tarde na xornada do martes. E para o mércores 19, mesmo escenario para os alumnos e alumnas da Escola de Acordeóns de Jorge Vázquez, que se suman a esta festa de Santa Icía cun concerto gratuito dende as 7 da tarde. A semana que ven vaise completar o día 20 co concerto do profesorado do Conservatorio das Pontes, de seguro que a coñeces dende as 7:30 na Casa do Peso, co Festival da Rondalla Vila das Pontes e da Coral Endesas Pontes o día 21 dende as 7:30 na Casa do Peso tamén, e tamén coa foliada no Medulio a cargo de No Cómbaro o mesmo venres. Xa o domingo 23, coa tradicional misa de Santa Icía en Ribadeume e a ofrenda floral aos músicos da parroquia, dende a 1:15 pecharanse as actividades desa fin de semana. Un listado de iniciativas do máis intenso que se pechará o día 28 co concerto da Galaecia Small Band dende as 8:30 da tarde no Alobi e que pon o punto final a 15 días de música de todos os estilos para todo tipo de gustos e cun obxectivo común, preservar e homenaxear a gran tradición musical da nosa vila e que segue a fortalecerse co paso do tempo. Máis música, máis tempo para falar da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa, porque esta mesma semana realizábanse as primeiras audicións de fin de trimestre deste curso 2025-2026. Semella que foi onte, pero estamos xa na reta final do ano. Toca ir pechando o primeiro trimestre do curso 25-26 non só nos colexios, senón tamén nos distintos centros de educación de todo tipo, e un dos máis madrugadores foi a Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa, que ao longo desta semana estivo a celebrar as audicións de fin de trimestre das distintas disciplinas que se imparten no centro. O alumnado de clarinete e bombardino foi o encargado de abrir o programa de adaptacións na xornada do luns, onde daban boa conta de todo o aprendido nestas semanas baixo a dirección de Tamara Soto, Irene Balseiro, Silvia Vázquez e Iván Carballal. O mércores tocaba desfrutar do alumnado de Marta Fernández ao trombón e dos estudantes do percusionista Robin Leira, cun pequeno recital no que tanto os novos alumnos como xa máis experimentados interpretaron diferentes pezas. E para onte, tocaba novamente desfrutar do vento metal coa audición dos estudantes de trompeta, aos que se sumaron os alumnos e alumnas de oboe e frauta, baixo a atenta ollada dos seus mestres Silvia Padín, Miguel Alfonso e a Xavier Vázquez.
Esta tarde toca pechar calendario de edicións e que a fin de semana tamén vai ser do máis intensa co inicio do programa de actividades de Santa Icía, e onde a Banda Cultural e Recreativa vai ter un dos grandes papéis protagonistas da programación deste 2025. Así, os alumnos e alumnas de clarinete, trompa e saxo clausuraron este ciclo de edicións nun pequeno recital que repasaremos xa no informativo da vindeira semana. E, por suposto, non nos podíamos esquecer de outro clásico e que xa é tradicional cada semana neste repaso informativo. Falamos do xoves na Biblio, que onte estiveron dedicados ás inventoras, a todas aquelas mulleres que ao longo da historia foron creando distintos inventos e que son imprescindibles para o noso día a día. Os xoves na Biblio cambiaron onte a súa dinámica habitual de contos e monicreques para chegar aos usuarios e usuarias máis novos da Biblioteca Mundo da Ciencia, dos inventos e da investigación para dar lugar a eses obxectos cotiáns sen os que agora non poderíamos vivir. Iso sí, un mundo o da invención no que tan só se falou en clave feminina, onde figuras como a Edison, Tesla, Graham Bell ou os irmáns Wright non foron os protagonistas. Sí que se falou de Ángela Ruiz Robles, Hedy Lamarr ou Catherine Blockett, mulleres imprescindibles para o noso día a día polos seus descubrimentos e estudos, pero que non ocuparon grandes titulares no seu día. Pois ben, grazas ao proxecto Ciencia en Movimento, nenos e nenas puideron onte achegarse o papel fundamental xogado por estas mulleres para dar vida a ferramentas tan actuais como a Wi-Fi, o libro electrónico ou o Tipex. Así, a Biblioteca Pontesa convertíase nun laboratorio no que os usuarios e usuarias máis novos puideron experimentar con diferentes proxectos en os que se basan inventos como o lavalouzas, ideado pola enxeñeira Josephine Cochrane, ou os cristais antirreflectantes de Catherine Blodgett, e que son indispensables para os nosos lentes, para as cámaras de fotos ou os telescopios. É un obradoiro moi fermoso, sobre todo pos cativos, porque vai ser como metade museo, metade obradoiro. Vamos a explicar inventos como foron o limpiaparabrisas. Estes días que está chovendo tanto en Galicia, se non é polo limpiaparabrisas que inventou unha muller, tiñamos que baixar do coche e limpiar por fora cunha balleta. Por iso esa muller inventou o limpiaparabrisas, Amanda Jones. Despois iremos a por outros, por exemplo, aquí temos filtros de café antiguos inventados por Melita. E con este papel, que é un filtro de café antigo que están quedando en desuso, os nenos van a facer, como é un papel filtro, papel de laboratorio, os nenos van a facer un experimento de cromatografía, é dicir, cunha gota de tinta negra vamos a analizar os seus componentes, como? Facendo pasar polo medio auga, e cando fagan van a obter os cores primarios, azul, amarelo e vermello. Cromatografía, escritura de color. Pois isto foi inventado por mulleres de inventos. Non foron as millores do mundo, pero nos facilitan moitísimo a vida. Temos outras, como o Kevlar, inventado por Stephanie Wallach. O sea, e usado Fórmula 1, la NASA, en todas as aplicacións que necesitemos pouco peso e gran dureza, Kevlar. Hasta chalecos antibalas ou guantes que usa a policía, porque así unha navalla, pois, corta menos. Algo cortará, pero sempre moito, moito menos. Envasado baleiro, pois vamos a envasar en este obradoiro unha nube, e vamos a meter aquí dentro, van a meter os nenos unha nube. E cando fagamos o baleiro, isto, experimento, o envasado baleiro tamén foi inventado por outra muller, Amanda Jones. É dicir, sempre buscamos a muller e un experimento atractivo que vai co experimento. Entón os cativos están encantados. E unha vez que vayamos a facer o vacío con este pequeno bombín invertido, o chuche se les agranda. E os niños encantadísimos. Iso sí, cando volvemos a recuperar o chuche, queda peor que antes. E sempre explicamos o porqué. Temos algunha que outra muller, o Monopoly. O Monopoly foi patentado por un home, pero o invento era previo de unha muller, Elizabeth Maggi. Entón, que vamos a facer cos cativos? Algo sorprendente que non debería decir aquí, na televisión. Vamos a queimar un billete. Vámoslo mollar en auga, despois botámoslle alcohol, e cando lle prendamos lume, tal cual, o lume vai a pasar a través do billete
e normalmente queda intacto, normalmente. Explicaremoslle aos cativos o porqué. Bueno, pois a raíz do Monopoly e de que non inventou, desta muller, facemos un experimento que os nenos quedan os ollos como platos. Por qué? Porque ademais é ilegal queimar cartos. Pero bueno, non se destruen, vale? Ou non se deberían de destruir. E como vamos a rematar a sesión? Pois a sesión a vamos a rematar con bengalas, que foron inventadas por outra muller, Marta Custo. Ela inventou as bengalas para que os barcos mandaran as señales ao aire e como daquela non existía nin o telégrafo, pois os barcos comunicábanse entre sí por cores, por colores. E que pasa? Que cando introduzamos varias en auga, polo xeral non se apagan, porque é como unha reacción, é un lume químico, entón xenera o seu propio oxígeno, como se arder a batería dun coche eléctrico, pois parecido. Tamén houbo tempo para coñecer a historia de Beth Nesmith Graham, unha mecanógrafa que inventou a combinación de auga e pintura perfectas que daban lugar ao Típex, ou de Merita Benz, que ideou o filtro para poder tomar o café da mañá sen pousos nin restos. Xa a vindeira semana tocará seguir na liña dos obradoiros, da creatividade e do fomento da participación activa dos máis novos, neste caso cun taller de chapas que vai desenvolver o Fallado de Nim, tamén na biblioteca dende as 6 da tarde para maiores de 6 anos. A participación é gratuita, pero con inscripción previa na propia biblioteca, xa que haberá límite de prazas. Moitos inventos poden parecer cousa de maxia, pero iso sí, a auténtica maxia tivémola pasado sábado no escenario do Auditorio Municipal Alobi. Volvemos contar con mago ourensán Teto, que presentaba aquí nas Pontes a súa última mestura entre rock en galego e trucos de toda a vida. O mago Teto volvía a triunfar nas Pontes. A súa proposta de coller os mellores clásicos do rock interpretados en rigoroso directo e mesturalos cos trucos de maxia de toda a vida, que co paso das décadas seguen deixando abredellados a grandes e pequenos, foi todo un éxito entre o público pontés. Galician Rock and Magic, que así titulou o espectáculo ilusionista ourensán, lograba facerse co respaldo do público de todas as idades e que nada mellor que deixarse levar polos trucos de cartas, cordas, desaparicións, sombras chinesas ou bastóns que levitan, e cunha banda sonora de luxo con temas como I Love Rock and Roll, de Joan Jett, ou un particular Wonderful World de Louis Armstrong, co propio Teto á guitarra e que contou co acompañamento dos músicos Mon Orencio e Fer Risco. Por suposto, o humor e a participación activa do público foron outros dos ingredientes básicos dun espectáculo que serve como pequeno adianto para que nos agarda este Nadal. E que a menos dun mes para que se proceda ao tradicional acendido do alumiado municipal e arrinque a programación especial ideada polos Departamentos de Cultura e Turismo para estas festas, o que sí que xa se pode adelantar é que As Pontes volverá a ser a vila da maxia no Nadal. Do mago Teto a un autor pontés, neste caso un escritor como é Roberto Hermida, que presentaba o pasado venres na Biblioteca Municipal a súa última obra, o poemario Pequena vida salvaxe. Un texto, neste caso, que lle valía o premio Pérez Paralle do 2025, que presentou ante veciños e veciñas. A Biblioteca Ribera Rouco abriu as súas portas o pasado venres para acoller a presentación ante os seus veciños da última obra de Roberto Hermida. Este biólogo apaixonado dos morcegos, natural de Vila García de Arousa, pero veciño das Pontes dende hai moitos anos, deu a coñecer ante o seu público Pequena vida salvaxe, un poemario que se fixo hai un ano coa edición número 37 do Premio Nacional de Poesía Pérez Paralle, convocado polo Concello de Fene e o Círculo Mercantil e Industrial Unidade de Fene.
Pequena vida salvaxe nace, tal e como apuntou o autor, dunha colección de textos que xurdiron durante a súa participación no obradoiro de escrita da Biblioteca Municipal, o que asistiu durante varios anos baixo a dirección de Eduardo Estévez. Malia que a súa obra é maioritariamente prosa, esta colección de poemas son a súa vez unha historia ambientada na natureza que o rodeou toda a vida e nos cambios que está a sufrir a paisaxe por mor da acción do ser humano e que o autor quixo compartir co público que acompañou nesta posta de longo. O ruido do peito ao rachar, como madeira seca. Unha fenda na que cabían 3 dedos. A causa, un manto uniforme de raigrás. Un país en fermentación anaerobia. Unha urxencia como de treboada no murmurio das carricantas mecánicas. Erva seca segada verde. Trigos de ciclo curto. Espigas sorprendidas polos focos no medio da noite. Raigrás millo, raigrás millo. Acabaron cos prados. Levantaron as eves, ensancharon os camiños, raigrás millo, ensilados no punto exacto de maduración. A semente pildorada pare o seu monstro de crecemento rápido, e despois só un rastro de analíticas. Raigrás millo, terras adictas ao xurro, cómbaros queimados de herbicida. Raigrás millo, as rulas executaban unha danza macabra naquele herbal desalmado onde non cantaban grilos antes do trebón. Pequena vida salvaxe xa está nas librerías. E súmase ao seu primeiro traballo editado, El dilema de Spallanzani e outras curiosidades históricas de los murciélagos, que vía a luz hai 10 anos, e no que o autor vai enlazando historias, lendas e descubrimentos procedentes de estudos propios e alleos sobre os morcegos. Tempo agora para falar de cine porque, por suposto, a Casa do Peso volve a abrir esta fin de semana as súas portas con dúas interesantes propostas para os máis pequenos da casa e tamén para o público adulto. O cine volve a ser protagonista da axenda cultural da fin de semana, novamente con grandes éxitos e producións que veñen de chegar ás salas comerciais e das que teremos a posibilidade de desfrutar ben pretiño na sala de proxeccións da Casa do Peso. A primeira proposta que nos chega para estes 2 días de lecer é a última produción de Manuel Gómez Pereira, La Cena, unha adaptación da obra de teatro de Alonso Santos do mesmo nome que se desenvolveu o 15 de abril de 1939, 2 semanas despois da fin da Guerra Civil Española. O escenario é unha cea no Hotel Palace que Franco organiza para conmemorar a súa victoria e que se convirte na última oportunidade de fuxir de España para un grupo de cociñeros republicanos. El mejor vino, el mejor café. Quiero flores. Si todo sale bien, podrías hacer algo por los cocineros. Porque va a salir mal, está todo listo, ¿no? ¡Nos pilla el toro! ¡Todo el mundo a sus puestos ya! El caudillo se entera siempre de todo. Lo ve todo, lo vigila todo. Un churrico nada más para darle sabor. Buenísima. Escúchame, Ángel, tenéis que fugaros. A lo mejor nos perdonan. Lo van a matar sí o sí. Un poquito a la izquierda. Ahí, colgadle. Es un decir. En la España de Franco seremos todos ricos. En la España de Franco no hay sitio para alguien como yo. Vete al despacho por el cloroformo. ¿Le parece a usted bien que vayamos sacando ya los huevos? Los estamos sacando desde el 18 de julio. Remamos juntos o esto se hunde. Mario Casas, Alberto San Juan, Asier Echendía, Antonio Resines e Elvira Mínguez protagonizan esta comedia dramática con tintes de sátira que poderemos desfrutar mañá ás 7:30 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. E para os máis pequenos temos filme de animación de facturación nacional da man del Tesoro de la Barracuda, un proxecto que vía luz este mesmo ano por parte do director Adrià García, en o que a pequena Chispas remata por accidente nun barco pirata no que terá que axudar a súa tripulación a atopar un famoso tesouro. Vayamos, tú ve donde te plazca, nadando. Eran mis padres. Naufragamos. Mi tío Felipe ya es la única familia que me queda. ¿Sabes leer? Pues claro. A ver si eso es verdad. Si estás leyendo estas páginas, significa que estás buscando mi tesoro y has encontrado este libro. ¡Se ríe de nosotros! ¡Más que habla! Este libro es la única pista para llegar al tesoro. Te quedarás con nosotros y nos ayudarás a encontrar el tesoro de Crane. Enseñarás a mis hombres a leer. Honorable Puntao, ¿qué vais a hacer con Barracuda? Protegerá ese libro con su vida. Le arrebataré el libro antes de que sepa siquiera cómo abrirlo. Que empiece la cacería. ¡Escóndete, Chispas! ¡Corre! ¿Rosa de los vientos sin mapa? Hemos pasado algo por alto. ¡Olla de hierro! Barracuda. Hacía tiempo que no coincidíamos en ningún puerto. Creédmelo,
¡Tus sueños! Ha llegado la hora, Barracuda. El Tesoro de la Barracuda proxectarase mañá e domingo ás 5 da tarde. E, como sempre, as entradas xa están á venda na web aspontes.sacautentrada.es. Pois non nos queda tempo para máis, así remataba este resumes destes últimos 7 días, como sempre, venres que ven, novamente a 9:30 da noite, estaremos aquí puntuais para facer un resumo destes novos 7 días que nos quedan por diante. Como sempre, agradecerlles que nos acompañen nesta xornada, lembrarlles que a información continúa na web aspontes.org, nas redes sociais do Concello das Pontes e Radiome todos os días a 1:30 da tarde e que nos volvemos o venres. Teña moi boa semana.